A todos, disculpade esta tardanza. Comenzamos o pleno de hoxe na Vila de Fisterra, baixo a miña presidencia, ca asistencia dos seguintes concelleiros, polo Partido Popular, Luis Manuel Insualago, Susana Rodríguez de Miña, José Manuel Traba Fernández, Jennifer Suárez Silva e Manuel Canosa Trillo. Por Alternativa dos Veciños, Francisco Martínez Traba e Francisco Antonio Lestón Redonda. Por o Partido Socialista, José Marcote Suárez e Alexander Domínguez Lalo. Por o Bloque Nacionalista Galego, María Teresa Fernández Martínez, actual interventor, secretario interventor, Marcos Vázquez Campaña. E damos inicio ao pleno de hoxe. Procedemos, pois, a orden do día. Primeiro punto, proposta de aprobación se procede dos borradores das actas das sesións anteriores que vos foron facilitadas polo secretario interventor. Alguna intervención? Procedemos, pois, a votación. Votamos primeiro unha despois outra, non? Vale, votamos a do día 1 de febreiro de 2024. Votos a favor? Unanimidade, pois. E a seguinte, a do 6 de febreiro. A do 6 de febreiro de 2024, aquí está, tengo aquí, 6 de febreiro de 2024, votos a favor? Unanimidade tamén. Seguidamente, en canto ao punto 2, proposta de aprobación se procede do expediente de aprobación do Orzamento Municipal do Concello de Fisterra para o ano 2024, dado que non puden obter os votos favorables, os apoios favorables para a aprobación, para aprobar os mesmos o día de hoxe, pero sí que estamos en trámite. Penso que conseguiremos chegar a un acordo próximamente. Pois, de acordo co artigo 92.1 do ROF, solicito sacar do orden do día deste punto para que sea tratado na seguinte sesión que se celebre. Solicito votar este punto. Votos a favor? Non se pode incluir. No, se isto pode hacer intervenciones, pois doy turno de intervenciones. Se vale, é un pouco sorprendente, non, esta decisión. Se foi informado negativamente, foi dictaminada negativamente na comisión informativa. Sí, Como se prosigue entonces co súa inclusión no punto do día, se xa foi dictaminada negativamente, non sei, porque a comisión informativa non é unha comisión informativa, non é vinculante para nada, entón a sorpresa é a miña que vostede se poña así. Non, simplemente estou preguntando, chamaba a atención, polo menos, non? Comezar o pleno 10 minutos tarde porque estás poñendo de acordo de última hora porque non sodes non era de acordo. En 4 meses xa un acordo dos presupuestos. De todas formas, vostede tampouco sabe a opinión nosa ni nada, o sea que... Non. Sí, o sea, entón, por que non vais aí adiante? Porque non obteño os acordos e vos votastedes que non, entonces poño que non. Pero non di que informativa sobre a comisión do... Sí. Entón, en que quedamos? Vote agora o que está vostede. É unha decisión miña. Nada máis. Alguna intervención máis? Vale, pois que se deixa sobre a mesa e votemos... Non, procedemos agora. Que se deixa sobre o asunto e que quero deixar sobre a mesa este tema. Votos a favor? Gosto destes 10 minutos para saber o que se facía co punto do día. Votos en contra? Abstencións?
Queda entón este punto sobre a mesa para o seguinte pleno que se faga, que poderá ser extraordinario, penso. Continuamos. Terceiro punto. Proposta de aprobación. Se procede do expediente de aprobación da política de seguridade do Concello de Fisterra. Alguna intervención? Alguna intervención? Vale, entón procedemos á votación deste punto. Votos a favor? Unanimidade. No punto número 4 temos a moción presentada pola concelleira de Benegat, Teresa Fernández Martínez, e a moción de apoio ás reivindicacións dos colectivos feministas con motivo da celebración do 8M. Le paso a Teresa. Teresa Fernández Martínez, concelleira do Bloque Nacionalista Galego. Sí, porque a mí non se me explica. Como é? Como dicía, Teresa Fernández Martínez, concelleira do Bloque Nacionalista Galego, no Concello de Fisterra, ao abeiro da legislación vixente, presenta a seguinte moción para o seu debate no pleno da Corporación. Exposición de motivos. Cada 8 de marzo o Movimento Feminista Internacional sai á rúa para reivindicar a igualdade de dereitos das mulleres, conseguindo nos últimos anos desenvolver mobilizacións absolutamente históricas. O apoio en Galiza a todas as mobilizacións feministas foi multitudinario, o que demostra a fortaleza do movimento feminista galego. Por iso, hoxe, desde aquí, desde o Concello de Fisterra, facemos un chamado a todas as vecinas e vecinos para que este ano tamén se conten por miles as persoas que exiximos a construción dunha sociedade máis xusta e se sume ás convocatorias que se farán en toda a comarca. Somos conscientes de que o mundo vive un momento de profundas transformacións sociais e económicas e que históricamente cada crise foi aproveitada polo patriarcado para se fortalecer. Hoxe en día, malia os avances que temos conquistado, estamos a ver como os dereitos tamén se poden perder. O cuestionamento de existencia da violencia machista cando estamos a ser asesinadas ou violadas, o cuestionamento dos nosos dereitos sexuais e reproductivos, o intento de normalizar que sexan os nosos lomos os que soportan a degradación dos servizos públicos son peligros vixentes. Ademais, vivimos nos últimos meses acontecementos e indicadores preocupantes no ámbito do lecer, do deporte ou das condicións das traballadoras que dependen de contratas públicas. Non só é necesario non dar un só paso atrás, senón que a Galiza que ven precisa pasos adiante para avanzar en igualdade. Medidas que aborden a educación en igualdade nos e nas máis novas. Medidas que supoñan avances nos dereitos laborais e na mellora dos recursos contra a violencia machista. Ante a nova Constitución do Parlamento Galego, é preciso sermos exixentes en materia de igualdade e exixir que as políticas públicas establezan o seu centro de gravidade nas reivindicacións do feminismo galego, polas que foron, polas que son e polas que serán, para todas, todo. Para o Concello de Fisterra traballar a prol dos dereitos das mulleres debe ser un compromiso prioritario que atravese todas as áreas e políticas do goberno e seguiremos traballando nesta liña para conquistar a igualdade plena e aquí está o BNG para reivindicar a necesidade de seguir loitando para avanzar da man do feminismo. Cando o feminismo avanza, ninguén queda atrás. Por todo o exposto, sometemos a debate e votación a proposta da adopción do seguinte acordo. Primeiro, a través dos canles ao alcance do Concello de Fisterra, apoiar, recoñecer e difundir as convocatorias do feminismo galego autoorganizado que neste 2024 sinalan os compromisos pendentes e incumplidos por diferentes institucións e ámbitos de responsabilidade e colocan novamente no centro do debate político e social as consecuencias para as mulleres galegas do sistema económico, social e político, agravadas polo impacto da pandemia, da crise de prezos e expresar o compromiso desta corporación para traballar contribuindo a superar esta situación. Segundo, exixir do novo goberno da Xunta estas medidas urxentes para avanzar en igualdade. Apartado A. Apostar pola igualdade no ensino, recuperando a oferta da materia de igualdade de xénero eliminada no curso 2023-24 para o vindeiro curso
e apostando pola formación transversal do persoal educativo en materia de igualdade para o respecto á diversidade afectiva sexual, estender e asegurar protocolos contra o acoso LGTBI-fóbico e a inclusión da diversidade sexual e de xénero nos programas docentes. B. Impulso dunha auditoría sobre a situación das mulleres nas contratacións públicas sufragadas total ou parcialmente por parte da Xunta de Galiza de cara a blindar o cumprimento dos convenios colectivos, eliminar a fenda salarial e mellorar as súas condicións de traballo, singularmente en ámbitos especialmente sensibles como o da limpeza. C. Impulso dunha lei de igualdade no deporte na que se incorporen, entre outras medidas, a creación da Comisión Galega de Igualdade no Deporte para a protección das deportistas sobre os ataques machistas e LGTBI-fóbicos e que contará con potestade sancionadora. O Observatorio Galego de Igualdade no Deporte, protocolos específicos, plans de conciliación familiar e fomento da visibilidade do deporte femenino nos centros educativos e nos medios audiovisuais, en especial no que ten que ver coa Cámara da Televisión de Galicia. Bueno, isto é un pouco como o pleno vai ser corto, por eso xa leín a moción inteira en vez dos socorros, pero bueno, tamén para que os escuite todo o mundo. E está clara a moción, e ainda que ten un dato do 8 de marzo, pois penso que o que se pide está de actualidade, porque estes días temos que sufrir desigualdades de todo tipo, é o peor, pois a violencia machista e a violencia vicaria. Non estamos reclamando privilexios, reclamamos igualdade, os traballos, a igual traballo, igual salario, a compartir tarefas domésticas, cuidar das crianzas e dos nosos maiores cando nos toque de atendelos, respeto en todos os eiros, tamén na política. Por iso quero dende aquí dar o meu apoio a Mercé Barrientos, concelleira en Muxía, que está a sufrir insultos e ameazas por parte do alcalde, e tamén sumarme á acción feminista do BNG comarcal, polo que exixe desculpas públicas e urgentes do alcalde pola súa actitude no último pleno. Nada máis, gostaríame que fora consensuado por todos os grupos políticos, pero bueno, en todo caso, pois, se tedes algo que decir ou debatir, e pasamos a votar, claro. No caso, tirar a oportunidade tal vez. Vale, gracias. Intervencións? Sí, bueno, o noso grupo apoia totalmente sin fisuras, non? A igualdade entre homens e mulleres, como non pode ser outro xeito. Apostamos por todo tipo de iniciativas e impulsos que axuden a ser efectiva esta igualdade. E igualmente rexeitamos e cambiamos absolutamente calquer tipo de violencia e lógicamente tamén machista. Por todo isto tamén nos queremos sumar a esos comentarios desafortunados que fixo esta persoa contra outro compañeiro de corporación, onde que non sexa da de Fisterra dun municipio veciño, entón vamos a apoiar a moción. Intervencións? Sí, nos apoiamos a moción, tamén sin fisuras, sin máis comentarios. O PSOE quere intervir bastante? Sí, no, simplemente decir que evidentemente é unha moción das moitas que xa se aprobaron aquí neste sentido, pero tamén é verdad que por moitas que se aproben, pois o problema sigue existindo e por pequeno que podamos chegar a telo mientras non desaparece de todo o que fagan os dois. Benvido sea, así que evidentemente por apoio. Vale, procedemos pois a votación. Votos a favor? Queda pois aprobada por unanimidade. No punto B temos a actividade de control. Foron vos pasadas as resolucións ditadas pola alcaldía para o vosso coñecemento e as resolucións ditadas tamén pola alcaldía contrarias aos reparos efectuados pola intervención. Alguna manifestación, alguna intervención? Non. Vale, pasamos pois a logos e preguntas. Pepe, ten algún? Mira, gustaría saber en que situación está o terreo que hai ao lado que está na rúa Alcalde Fernández, que se usou como aparcadoiro agora na Semana Santa.
Pois a situación a que se refire, esplanámola, Titularidades, se hai algún tipo de convenio, se hai algún tipo é a de... mesma situación que esta pregunta xa me fixo no anterior pleno, Sí. é a mesma situación, Vale, e estamos hai- no mesmo punto. Hai algún convenio, algún contrato, Estamos no mesmo punto que cando por escrito que podamos ver? heredamos do goberno anterior eso. Vale, pero entonces Non me consta nada. Pero no goberno anterior, se repetían, de facto- hai veces que non estaba no goberno anterior. Bueno, pero son desmais ou solo a pregunta é túa sola. No goberno estaba o PSOE e o BNG, no goberno Na anterior. corporación estabas igual que agora. Na corporación, si, no goberno non. Pois, Mira, Pois é a por mesma escrito situación. non hai nada, non hai ningún tipo de... non, é unha situación de facto que estamos facendo uso de facto dese. O sea, Ese unha terreo. cousa que se lle dixo o anterior goberno de palabra, se non hai nada escrito de palabra, e nós non temos ningún tipo de documento que acredite que Non esa... sei se pararon ou non, eu encontrei en uso. É un uso que se lle está continuando. Pero a alcaldesa que está usando é que fai actuacións... Eu ainda non aparquei nunca nel, pero non se me fixera falta, iría como calquer outro. Pois deberías aparcar sobre todo ali na parte de atrás, que está... Xa, sí. Pero non hai entón nada, non? É que me conste a mí, que me conste, non. Vale, entón estás facendo unha actuación pública sobre un terreno de propiedade privada. É un uso, estamos usando, estamos facendo unha actuación pública. Mañá o coso eu meto ali un parque de xogos para min, Pois non, sobre a súa responsabilidade, igual que este Concello está sobre a súa responsabilidade, actuando en ese terreo. bueno, pues Xa xa o collemos estudiaremos así. logo a situación. Xa o collemos así. Se non a estudio, estudiaremos nós. Moi ben. Vale. Mira, que solución se lle vai dar aos veciños e aos usuarios dos garaxes afectados polo cambio de sentido da rúa Camino Barcia? Pois pintarase, non tivemos tempo, o tempo meteorolóxico tampouco non o permitiu, pintarase unha línea amarilla nun lado, nunha marxe, e no outro pintarase as plazas onde poderán aparcar os vehículos. Vale, igualmente os garaxes que teñen a ubicación para a entrada dos coches desde a parte da... Deixaremos que fagan uso de entrada. Con que sistema? Registraremos as matrículas e non serán multados nunca. O sea que... Poñeremos unha señal, só uso residentes desas matrículas que o veñan a solicitar. O sea que un amigo meu non me pode deixar aparcar ali logo. Teño que entrar marcha atrás. Eu que sei, a vida do seu amigo máis da súa. No, pregunto, como Sí, usted é de Fisterra, vive en Fisterra, ten que ir el coche hasta... Sí, moito tempo. Pois, Sempre estuve en Fixen Vida aquí en Fisterra. pois, que lle vou a decir? Vale, pois esta contestación será trasladada, non? A contestación é que vamos a facer pintar amarillo nunha marxe, na outra pintar os puntos onde van as plazas de aparcamento. Vale, perfecto. Mira, por que Fisterra nos presentou candidatura para albergar o Encontro Internacional Starlight do próximo mes de outubro? Pois porque nos pedían unha casa de cultura que aínda non temos. Ese era o requisito indispensable. No, o requisito Indispensable. indispensable era un aforo, con as medidas e con as... É que ter a casa de cultura. Ou vai ese aforo sin ter a Pero a casa. Saxe, por exemplo, tampouco ten representante No, e apoio a causa. Laxe e Carnota tampouco ten, e Carnota presentaba a opción dunha carpa na playa, pero tampouco... Carnota non ten causa de cultura. Desas medidas non tiña. Axeitaba ese acto, non. Mira, na temporada esta do turismo, sabes se as cifras de ocupación maneja o Concello algún tipo de dato para saber se foi mellor, peor? Sí. E que nos pode decir? En que temporada? Referís a 2023? Temos datos pechados de 2023? No, refírome ahora a Semana Santa, máis recentemente. Non, Semana Santa non. Vale, entón, hai algún tipo de plan de actuación, algunha previsión, algo que teña o goberno pensado para o turismo, para o sector hoteleiro, para os hosteleiros? Constame que tiveron unha reunión en novembro e que ali prometeronse moitas cousas, non estivo a reunión no mes de febreiro, que xa vai alá, non sei se se retrasa por algún motivo en especial. Sí.
O sea, non vai haber nada, non vai nada planeado ni nada. O a barca, o que salga. Non, estamos traballando neso e como queremos facelo ben, moi ben, pois estamos traballando, xa lle comunicaremos cando teñamos. Vale, outra que... Vale. Mira, os contenedores de lixo, tamén nesa reunión ca hostelería dixose, bueno, que iba a haber unha empresa de formación sobre o uso duns contenedores, que iban a ir con tarjeta, etc., que iban a ponerse en funcionamento de xaneiro, tampouco, non? No, eso tuvemos que abrazalo porque bueno, houve problemas ca subvención, o vehículo que tiña que ser eléctrico, bueno, problemas, temos que retrasalo eso, como outros moitos concellos. E a empresa de formación que iba a dar os cursos para saber No, porque vai todo, tamén ten sí. problemas co vehículo. Hai empresa de formación, hai algo? Vai xunto todo, é unha actuación conxunta, faga as preguntas sin ter que, Faren as preguntas que por considere. favor, faga as preguntas que considere, porque un pouco de Que o noso grupo creo que conseguirá. ten bastante apoio, non? Por un momento que vos cuesta reconocer, temos bastante apoio como para poder facer as preguntas que consideremos. Ainda que non tuvera, ainda que fora un solo, tería o mismo dereito. Non, non somos. Bueno, pero se o fora, igual. Se fora. Igual que vos, se pardes máis de tres, podríais mellor non consensuar con ninguén entre as cousas. Pero teño que consensualas. Sí, claro. Mira, por que non se está facendo correctamente o mantemento vaciado da fosa séptica que hai nos baños do Faro? Nos facemos o vaciado correctamente. Revisado. Vale. Sobre todo cando nos neso revisado, porque dá un sello. Xusto antes de a Semana Santa la cita. Sí, pois... Xusto antes. É espantoso. Non queres un olho máis frecuentemente, se pode. Mira, por que sigue sin aprobarse, sin aplicarse a ordenanza aprobada respecto da contaminación acústica? Porque o domingo da resolución, por exemplo, os chatarreros, a Blanca do Día, pois andaban xa co altavoz. O sea, apróbanse as ordenanzas, pero non se aplican, ou que problema hai? O domingo da resolución, bueno, pois estaban os municipales, pero era Sasti, como era ese día, eles estarían pendentes da procesión, temos dos municipales. Iso, por exemplo, sería, pero evidentemente outros días Outros días, pois, habrá que comunicalo e nos faremos o que temos que facer. Quen ten que comunicar? Pois a quen oiga, claro, quen oiga o chatarrero. Eu non oí na profesión, entonces non podemos. Vale, o tema do convenio con Portos, non? Bueno, o noso grupo, que supone que a corporación, porque en realidade é así, é un tema bastante importante, primordial para o futuro de Fisterra, non? Non considera que debería, por lo menos, telo consensuado igualmente, ainda que a lei lle permita meter a firma, e falar cos demais grupos políticos e traerlo a someter a votación plenaria? Non, porque se a lei mo permite, para que vão a facer algo, Claro. para que vão a sometelo a vosa lupa que ides a decir que non. Claro. A lei mo permite, e fixen algo ilegal? Non. Fixen algo polo povo? Si, vamos a poder licitar a rúa Federico Ávila, que tanta falta ten. E o cuarto, mire que bonito está. Precioso. É accesible, sobre todo, é o máis importante. Sobre todo, É o máis importante. Sobre todo o Viernes Santo, estaba perfecto. Bueno, pois xa hai máis días que o Viernes Santo. Sí. O ano, Esperemos que sí. para mirar. Sí. Mira, cando se van a desbrozar certos camiños do rural, como por exemplo o que está na parte da Riba do Real, ou por exemplo o campo de Suarriba? Pois vamos a empezar xa. Xa empezamos. Xa fixemos. Sí, acepto así, pero bueno, por exemplo, o campo de Suarriba sí que... Bueno, Bueno, todo non aproveita, pero... no mismo día non se pode, xa sabe usted. Non, hai máis que iso. Vale, por último teño, porque a temporada de fútbol está rematando, non? Aquí temos dous clubes
empezar co convenio, traballar o convenio para a tempada que remata en 2 meses. Estamos neso. Está o secretario, o interventor. Hai algún tipo de problema ou algo con eso? Non se chega a un acordo? Non hai... Non hai ningún tipo de problema. O problema é que somos os que somos, traballando, por parte de os administrativos e funcionarios, pois non sabemos que son, e hai moito traballo e non se dan as cousas tan rápido como quixeran. Igualmente, entidades e vecinos non poden verse perjudicados porque seades tan poucos, non? Non me refiero a nós, refiero a... Faltan 2 meses para que acabe a temporada. Refiero na plantilla do Concello. Son poucos. Non podemos, non nos podo fustigar, eso está prohibido. Pero a firma do convenio... Hai que facer o convenio, hai que redactar o convenio, A presidencia dos clubes máis a alcaldesa, non? pero alguén non fai, eu non redacto. Teño un asesor legal Outro máis? de alto nivel. Sí. Vale, agora gostaría de deixar como rogo unha cousa, non? Mira. O lunes pola mañá é moi triste que unha noticia salga sobre Fisterra no que o grupo que está ahora mesmo no goberno pois hai unha crítica aberta á Comisión de Festas do Cristo, non? Os que estivemos na Comisión de Festas sabemos o traballo que supón. Sempre, dedícase moito tempo, dedícase moito esforzo, sacrificas moitas cousas, non? Para que o teu povo, para que o teu pueblo pode disfrutar de unhas festas que seguramente se fan sempre o mellor posible, non cabe dúda, non? Se hai discrepancias entre o goberno, entre o Concello e estas entidades, pois falanse e resolvense. O que non é a forma de facer o que se fixo, o que saiu en prensa, non? Más que nada, porque cando estás nunha comisión sempre queres contar co apoio local do teu concello, que é o teu ente público máis cercano. Entón, gostaría de deixar como rogo que se apoie as comisións incondicionalmente, que se dé todo o apoio que necesiten, por exemplo, do noso grupo, a tele van a encontrar sempre. Esperemos que tamén dende o grupo que actualmente está no goberno. E nada máis. Vale, moitas gracias. Pois, respecto a este rogo que vostede fai, agradezco esta corporación, este equipo de goberno, supoño que toda a corporación inteira é o equipo de goberno por quen eu respondo, está acá a comisión de goberno desde o minuto 1, non creo que poda decir eu acompañeinos en todos os actos que me invitaron, fun moi ben acollida por eles, eles por mí fomos da man todo o tempo, que todos temos erros, eles e nós, que algo puntual pudera saber, pero non houve maior incidencia. Fui falado, fui tratado por nós e por eles, isto está... Os comentarios non dos tengo... jornais e das redes sociais non axudan. Isto é o que lle digo, é o que lle comunicamos á comisión, e a comisión a nós estamos a la par nas festas de Fisterra e nas cosas do Cristo e nas outras tamén, sin duda. O noso apoio teñeno sempre e o valoramos moitísimo a labor e o esforzo que sabemos que é moi desinteresado. Alguna cousa? Sí. Algo menos. Os maceteros que se están colocando pagos ao ayuntamiento, non? Sí. Non lle gustan? Que lle parece? Eso está igual. Non lle gustan. Para saber se lle gustan ou non, se o seu agrado ou... Non estou aquí en representación miña propia. Pois é para deixar un pouco para a barrera de vehículos, pero tamén para deixar a fachada portuaria bonita. Da igual. O interesante é saber, desde o noso punto de vista,
que paga as cousas. Sí, Vale. o Concello. É un dos deberes que temos como oposición fiscalizar un pouco o goberno. E bueno, nese sentido vai esta pregunta. É algo que sospechábamos, pero bueno, simplemente era confirmable, nada máis. Moi ben. Pregunta reiterativa. En que punto de tramitación está a modificación puntual do plan xeral? Pois avanzou a modificación puntual do plan xeral está en chegou a autorización de costas. de Costas de Galicia, Bastante. está en Costas del Estado. Do Estado. Sí. Costas Que de de Galicia feito- non puxo ningún reparo, Mm. está en Costas del Estado. Sí, de feito teño unha reunión o día 8 o luns en Costas para ver se podemos agilizar. Que día, perdón? O día 8. Vale, a ver. No mesmo sentido, o plan do casco vello, en que punto de tramitación estamos agora mesmo? Bueno, algunhas das cousas como coinciden cos demais grupos, non vou a repetir. Eventualmente, ainda teño cartos. Teñen feito algún informe xurídico e económico con respecto aos gastos que van a asumir ou asinar o convenio entre Portos e o Concello? Bueno, nos cando redactamos o convenio, pois o secretario interventor, que está aquí presente, pois xa fixemos algo de estudio, o que pasa que para nós supomos moi pouco, son 12 farolas, o gasto de 12 farolas, non, alguna máis, sobre 20. Bueno, pois sobre 20 farolas, hai que contarlas logo. Pois sí, sobre 20 farolas que se cambian a lei, e o gasto é moi pouco, é moi pouco. Quero dicir, se teñen Sí, eso foi valorado xa desde o primeiro momento, que supón o Concello. Supón moi pouco. A nosa limpeza xa facíamos, a recollida de basura de xa facíamos. Logo, todo o que é os xardíns, amañar os xardíns, agora exacto. puxéronse as Bueno, iso é un gasto xa de... xardineiras, quero dicir que si existe... Os xardíns preferimos... Esos gastos serían. Exacto. Os xardíns nadie nos obriga. Si tedes algún informe económico. Sí, é favorabilísimo, o sea, os xardíns serán arreglados de maneira que o que máis que vamos gastar ou non, nós collémoslo pois para eso, para ter esa fachada limpa, aseada, ajardinada, e os xardíns irán como a medida das nosas posibilidades, se non van tan floridos, van algo menos, pero irán máis arreglados do que están, sin duda. Nunha xuntanza que tivemos con vos, falamos de si analizaste iso da cláusula do Sí, décimo, sí, do documento, porque para nós é claro, non? O Concello o Concello liquidará aos usuarios non portuarios as tasas admitidas nas súas ordenanzas. O sea, procurade, porque xa que vamos a dar gastos, pois a ver se por lo menos nos paga. sí. E non sei se saben que existe unha lei do BOE trasladada ao DOGA da Xunta do 2003, que foi actualizada no 2017, é o artigo 40, pero bueno, en todo caso, tedes que nos poda asesorar. Sí, sí, pero No gracias. que pon que os concellos queden exentos do pago das tasas a portos por actividades non lucrativas. Non lucrativas, sí. Vale, E propias do incluso, desempeño da súa habrá actividade. que, en todo caso, podelo estudiar e, Sí. bueno, porque son aportacións que podemos facer para, bueno, Sí, para muchas beneficiar o Concello, que somos Claro. todos. E sobre este tema, si teñen coñecemento de que hai solicitado un BIC por parte dunha asociación sobre a estatua do emigrante. Sí, o presidente da asociación envioume onte copia da solicitud, enviouma por WhatsApp. Bueno, no que vin, efectivamente, estaba solicitando para o estatua do emigrante. Si é que ya aceptan o... Claro, primeiro teño que aceptarlo e logo pois é un ben de interés cultural como calquer outro. Exactamente. Bueno, e outro tema que é reiterada a pregunta sobre as caravanas. Si, vou a preguntar de novo, se están traballando coa ordenanza, o sea,
Sí, en esta semana que ven, sí. que nós presentáramos unha ordenanza que se Sí, podía, non se daba é un consulta. documento no que se podía ir traballando, e bueno, xa vos dixen antes, no anterior pleno, que está o Gran e o Gramares, Sí, entón estamos ainda sin solucionar ese problema. Sí, sí. Vamos por objetivo a veces. Objetivo. Pois espero que na semana que ven pasamos unha copia da que nos concesionamos, que é moi parecida a vosa, pero bueno, para poder a ver Se se... tiña, eu non sei por que non se aproveitou, porque é un documento Bueno, que, aínda que non teñas porque non, é que temos que ter os sitios Os para poñer as espacios. caravanas, vale, pero que hai que ter o documento tamén para pero se para o dicir, espacio... bueno, pero polo menos ese documento para si poden aparcar en tal sitio, si poden tal, o sea, a ordenanza é o caso máis, é importante ter o sitio onde teñen que, por suposto, pero o documento hai que telo porque é que ter xeito por alguna cousa, e nese caso, pues, a ordenanza é moi importante. E digo eu, tendo unha que xa propuxemos nós, pois, claro, se non facedes uso dela, pois vais alargando a cousa, Temos unha. e vai a seguir habendo problemas como todos os plans. Bueno, nada máis. Vale. Pois entón dou por rematada a sesión plenaria de hoxe. A que hora? A las 20... As 20:50.